As 12 da mañá, 38 minutos. Xa sei que se vostedes escoitan o programa pola tarde, en diferido, evidentemente repetido, ou pola noite, para aquelas persoas que escoitan a radio de madrugada, que empezamos sempre ás 2, pois, se lles digo que imos falar en directo ás 12 da mañá, 38 minutos, dirán de 12:38, nada, ti onde estás? Pois estou aquí en directo na Casa da Radio, no Portádego, e teño a dous convidados, unha convidada e un convidado moi especiais, porque forman parte da Coral Fonte dos Outos, son Carmen e Antonio, unha moi veterana xa na coral, nos di que leva unha media máis ou menos 16 anos, e outro que casi non fixo ano, Antonio. Que tal? Moi bons días os dous. Moi bons días. E que son a representación hoxe, son a punta de lanza da coral que mañá, non os cumple mañá, os 33 anos, a Coral Fonte dos Outos xa os cumpliu, pero que mañá o celebra. E nos di moita xente, claro, 33 aniversario e a edición 31 do Festival de Primavera. Sí, porque a pandemia xa saben que fixo estragos, e aí se cortou esa sincronización que había, e a 33 aniversario e a edición 31 deste certame de canto coral. Bueno, benvidos os dous, gracias por estar hoxe en representación da coral. Gracias, Fran. Hai nervios aí. Que se pasa peor, na radio ou cantando diante da xente na igrexa? Ai, na radio. eu creo que por aí só vai, me parece. Carmen o dixo así, Antonio dixo así calada, ai, na radio. Sí, de verdade. Impón tanto o micrófono. Porque é veterana. Pois iso tiña que estar máis, non, Carmen? No, veterana cantando, por eso. Pero falando o mellor non. A ver, tamén, home, eu non sou nada comunicativa, verdade? Como que non? Non. Eu penso que sí. E por que se mete un que non é comunicativo a cantar aí diante da xente? A mí me daría moito respeto, non? Non é só a cantar, eu que sei, será porque levo tantísimos anos sola, que acabas por non comunicarte como eu debido. A coral sirve, é unha familia, dicen? Sí. Sirve para moitísimo. Socializar e salir de aí? Moito. Antonio tamén se meteu por cuestións de socializar, ou Antonio non necesitaba deso, que xa coñecía moita xente? No, eu aquí nesta zona moita xente non conocía. Tuve a sorte de que a miña parella pois me empuxou a acudir á coral. O sea, tes que ir a coral, non? Non teño que ir, porque eu xa son sempre de coral. Xa estuve en outras varias, entonces son moito de coral. Pero, claro, acompañala a ela, vir a trela e levala e eu non quedar, pois me parecía que era un desprecio para a coral. Foi quedando a cousa e foi creando, e encontrei unha familia que, desde logo, foi unha das cousas mellores que me puido pasar. E eu decía antes, bromeando con eles, Carmen, que Antonio é o novato, non o Benxamín, pero case o Benxamín en canto o que leva menos tempo. É o máis novo da coral, Antonio. Exacto. O máis novo na coral, sí. Pero en canto ao tempo que levas? Eu creo que é ao contrario. No resto creo que é ao contrario. E deste ano máis ou menos, que balance fai Antonio? Contento? Pois mira, eu moi contento, porque xa digo que encontrei un grupo estupendo, unha familia como é, apoiaronme moito. Encontras ali un agarimo que non se encontra noutras corales, pero nesta precisamente é unha maravilla. E cando boto xa 2 ou 3 días sin ensayos, sin tal, xa boto de menos. E non, ás veces non vos dá pereza, teño que ir a ensayar, Carmen, ou non? Non, a mí para ensayar non me dá pereza ninguna. A Carmen tampouco. Non? O sea, que tendes ganas de ir, non vos dá pereza, pois estou aquí no sofá vendo eu que sei, o telediario non, porque é mellor non ver os telediarios ás veces, pero decir, a serie, o fútbol. Pero vas ali e socializas, ou contas un chiste, ou cóntano, ou estás entretenido. Ademais, coincide que, bueno, temos unha presidenta que non sei se a merecemos ou non, pero desde logo é unha maravilla. E o director, pois, empático, total, paciencia arrobas, bueno, algo que
estás moi cómodo. E iso que Luciano Lago, director da Coral Fonte do Souto, ten mano firme. É moi simpático, moi agradable, pero ten mano firme, Pero é o que se necesita. Carmen está facendo, vostedes non a ven, Carmen está coa man como dicindo, sí, sabe, nos marca, non, Carmen? Sí, Exacto. Marca ou non a marca? ver, necesitámolo. Por que? E logo son tan revolucionarios os da Coral ou que? Sí. Se portan mal ou que? Sí, somos mal educados ás veces. Muller, non creo que sea. Sí, Antonio. No, mira, eu digo que Maleducado, ti non. non sabes como son os nenos. Pois os maiores 2 veces. Entonces, Aí te razón. os Pero maiores entón, 2 veces. máis que maleducados, Carmen, traviesos. A ver, traviesos, a ver, eu se me refiero que, por exemplo, chega o director e debíamos cerrar o pico todos. Pois non, parece un jaliñeiro en revolución. Bueno, pero porque mellor tendes tantas cousas que dicir. Bueno, pois antes de ir para un ensaio, posto ali fora, que hai espacio. E contas. Adestrades, perdón. Ensaiades, seguides ensaiando en Culleredo, onde ensaiades normalmente? Ali no local pequeniño que hai. Non na sala grande, no pequeniño. Pero onde estades? Que é o centro cívico, No centro, ¿no? no centro. No centro no solar en Tardío, sí, non? no solar. O sea, non estades no salón de actos grande, non? No. Agora estamos como as sardiñas nunha lata. Mira, acordaste que Charo sempre pedía homes, quero homes. Sí. Pois agora ten tantos homes que xa logo non ten sitio para meter máis. E que facemos con todos eses homes agora? Temos ali e temos que cuidar deles, pero bueno, agora temos unha boa sección de homes. Antonio, representante da sección de homes, que é certo que a presidenta cada ano facía, algún ano chegou a facer unha petición desesperada, dicía, que necesitamos homes para reforzar esa sección. Como está esa sección masculina? Pois mira, agora está moi ben, hai unha sección boa de homes, e sobre todo, desde que cheguei eu, entonces Charo parou de pedir máis homes. Claro, porque xa non falta máis. Sí, xa vale por 4, entonces... E por que é tan necesario que haxa equilibrio? Porque é certo que unha coral ben traballada, eu lembro pois o caso de algunhas corais exclusivamente femininas que houve aquí en Culleredo, tamén en Galicia, e funcionaban ben, pero claro, se necesita sempre un pouquiño de aportación, ¿no? Tamén de unha sección masculina de voces graves, ¿no? Depende un pouco do que queira facer o director. Si necesita voces graves, tenas. E se non, pois adaptan un pouco as cancións o que hai. Eso é o que se suele facer. Ora, iso moito depende dos directores, claro. Eu dicía, as corais femininas, en concreto a Xeca, a coral de mulleres que hubo en Vilaboa, estaba moi equilibrada, non? E decías, bueno, pois sí que non ten voces graves, tan graves como as dos homes, pero estaba moi equilibrada, era un prodixio. Por que se mete unha coral, non só a hora de, evidentemente, porque é unha familia e te aporta ese grado social, pero a hora de cantar, vos gusta cantar? A mí sí. A min personalmente gustoume sempre, toda a vida. E cando chegastes a coral pensabades como moita xente que só se cantaban canciones de misa ou non? Porque hai moita xente que identifica eso, No. Hai outros que pensan que non están na coral, pero que falaron comigo, que pensan que se canta de Manolo Escobar, de Manolo Escobar, Antonio Machín. En fin, non teñen idea do que é a canción coral. É bueno. Pero se pode cantar unha canción de Manolo Escobar ou mellor, o que pasa que hai que adaptala. Hai que adaptala, Cala, claro. temos la dos chichos, Hai que adaptala. Non me digas. Ah, sí? Me quedo contigo. Bueno, esa é moi bonita. Esa é moi bonita, Pois hoxe, esa cantaremosla hoxe. Sí? Sí. Ajá. Hoxe ou mañá? Bueno, mañá. Os claro. practicámosla na casa. O mellor ensaiades hoxe. Mañá, A mí no. me dixeron que teño que ir mañá. A ver se chego mañá e xa non hai nadie na igrexa do Burgo, na igrexa de Culleredo. De Culleredo, no. Fixache ben recordarnos porque ao mellor eu iba hoxe xa. Hoxe tedes ensaio? No. O sea que o día antes non fai falta ensaiar. O tedes todo ensaiado. Sí, todo. E cantas horas ya dedicades cada semana? Hora e media, máis ou menos. Hora e media cada ensaio, 2 días á semana. 2 días a semana, o sea, unhas 3 horas máis ou menos semanais. Chega ou non chega eso? Bueno, hai que poñer a atención. depende pa cando queiras cantar a canción. Se ensayas con tempo suficiente, chega.
Si é xa inmediato, pois... Pero ademais temos unha cousa boa, que cando é unha cousa un pouco que non nos dá un trago na cabeza, porque agora xa non... Hai algunhas que se resisten, non? Sí, mándanos a grabación para que estudiemos na casa, pero eso está ben. Facedes deberes. Exactamente. Pero os facedes. Haberá quen os fai menos que outros os fan Bueno, é máis, o que non? di el, dice, xa vexo que non estudiastes nada. O sea, que os pasan exame, non? É unha pregunta que teño a colación desto. Eu cando os vexo con moitas corais co libreto, bueno, ao libro, non? É dicir, a guía, hai quen o usa, hai quen non o usa, hai corais que non o utilizan, hai outras que sí. Rematades, acabades lembrando vos de memoria? Temos que facelo porque Luciano non quere carpeta. Non lle gusta, non? No. Simplemente... E a vos que vos parece eso? Ahora que non nos escoita Luciano. Ben. Non escoita, A mí pareceme que a canción, unha vez que a sabes de memoria, a interiorizas. sale moito mellor que se Porque non... se se estás non a tes. mirando non vas sacando aos outros. Se miras o libro non podes mirar a Luciano. Que importancia ten, non? Seguir o director. Uf, É o que quere ir, naturalmente. no, é o que queres, Para ir non? todos É o que ten xuntos. que ser. Aparte, ahora que acabades de decir eso, é que é moi interesante, porque si unha persoa que vaya, que nunca foi a un certame de canto coral, os que vayan xa saben, é moi importante como os coralistas e as coralistas siguen aos directores. Por lo menos a coral de Culleredo, como van seguindo, pero fixo, decir, non lle quitan vista a Luciano, porque pues va marcando mellor ese énfasis especial que hai en algunha parte da canción, que hai que subir un poquinho máis, que a mellor que hai que elevar o ánimo, non? E o ímpetu, é dicir, eses matices os marca o director, non veñen nun libreto. Todo, Exactamente. todo, sí. Exactamente. E mañá que ides cantar? A ver, contádenos, porque nos decides ao principio que vai haber algún estrella, algunha cosilla, non? Hai algún tema que se pode decir, non sei se se pode decir ou non? É secreto. Mira, eu creo que é mellor decir que vamos estrenar dúas cancións sin decir cales. moi boas. E a xente ao chegar ali pois vaille sorprender máis, claro. Así, porque senón igual aprenden eles antes e van a cantar con nós. A xente con vos, normalmente aquí nos recitais en casa, sí, pero fora non sei se a xente vos axuda e cantan con vos, ás veces. Luciano é moito dese sí. o director de animar a xente a participar, non? Se son cancións populares, pois ele invita a cantar. E a xente se anima ou non? Bueno, non moito. Non moito. Non? Hai moita vergoña, non? Como ven que o facemos nós tan ben, teñen medos a estropeala. A ver, eu vou dicir unha cousa, non é porque eu este en Radio Culleredo e a Coral Fonte do Souto sexa de Culleredo, pero a Coral Fonte do Souto pode ir tranquilamente a calquera lado, a calquera lugar que vaya, porque deixa o listón aí ben en un bon nivel. Eu non digo que sexa a mellor coral do mundo, pero a Coral Fonte do Souto queda ben en todos os sitios que vai. Sí. E dá unha boa impresión porque está moi traballada. Sí. Cantos sodes agora, máis ou menos? 41 me 40. parece que son, 41. E agora, Carmen, que hai homes, que hai máis homes que mulleres casi. Non, e a ese habrá a mitad, pero xa é moito. O sea que está 50-50 a a cousa. ese punto non chegamos ainda. Pero ainda hai máis mulleres. O doble. Exacto. Eles son unha fila e nós somos dúas filas. Ai, caramba. Claro. Exactamente. E eles sempre atrás, non? Hombre, bueno, claro. Vai haber un cambio, me parece. E logo? Que queremos pasar para diante, telos cerca o director. Porque os ten que ter atados ou que? Está cheo das mulleres e mándanos para atrás. Bueno. Eso son cosas técnicas, decisións do entrenador, como no fútbol, non? Exactamente. O sea, mellor tamén é o rompedor, porque normalmente sempre están os homes atrás e as mulleres diante, non? Eu creo que, a ver, non quero... Eu non lembro así. Hasta ahora non cambiou, sigue igual. Non quero mentir, pero eu creo que en unha ocasión xa se fixera iso. Bueno, depende un poquinho das necesidades de cada canción, sí, non? máis da canción, sí. E que é o que máis a vos, ahora que tampouco nos escoita ninguén, que é o que máis vos gusta cantar? Oi, a ver, hai nas máis fáciles e máis complicadas, pero hai que poñer interés a todo e... Pero hai algún, ao mellor algún coralista que non lle guste, dice, bueno, e non lle posa a mesma fe, ou si? Hai que poñerlle, que daquela que vas a coral.
A fe hai que poñerlla, o interés hai que poñerlo xa todo. se encarga Luciano de que se lle poña. Para eso están os directores, non? Xa se encarga. Antonio, que lle gusta máis cantar? Cal é así o estilo A que min? máis lle gusta? Todo? Pois a min en general, a min gustame cantar en general, todo. Si sei a canción, millor aínda que se a sei a medias. Bueno, claro, se non a sabemos é peor, claro. Claro. Andar e a Carmen, que é o que máis lle pon cantar, algún tipo de música que lle guste máis, porque canción sempre temos algunha favorita, pero que estilo Carmen se identifica máis? No romántico, meu fillo, no romántico. Carmen é unha romántica de toda a vida, non? Exactamente. Bueno, e deso hai suficiente repertorio, xa non digo na coral nosa, decir, hoxe en día hai moitas cancións, porque como elexides? Algúnha que propoñedes vos ou sempre propón Luciano? Ai, non, sempre é o director. O director é o que máis ou menos sabe cales son as mellores. Sí, As que el quere. Sabe cal se adaptan millor, Tamén. sabe que cancións poden resultar millor ou non. Entonces, E acerta, non? Creo. Sí, casi sempre, ou sempre. Bueno, coñecedes algunha das corais que mañá tendes de convidadas? Ben Sada, a de Sada, sí. Lembranza de Sada, Ben Fene e Ben Monterroso. Non teño ni. Non as escoitastes? Eu creo que xa veu. Creo que xa viñaron unha vez. Eu Sada si, non lembro si Fene e si Monterroso, non me dou conta. Eu xa levo tamén uns cuantos festivais, pero non me lembro. Tamén é certo que como levo tantos, o mellor non me lembro por eso. Pero bueno, vai haber nivel, non? Eu creo que sí, sí. Eu creo que sí, xa con as outras non podo falar delas porque nas conozco, pero xa con Culleredo e Sada xa creo que é un bon nivel. Xa hai nivel, non? Algúnha vez vos pasou que o mellor actúa unha coral así moi boa? A mí me ten pasado en algunhas corais que non se esperaba, non? E chegan e que me dicía o mellor Luciano, sabrás cando actúen isto? E digo, bueno, a ver, las pone ben, e resulta que eran boísimas, non? Sí, e ao mellor unha destas que tan boa, e logo sales ti con un poquinho como encollido, non? Despois destos, a ver que digo, fago eu, non? Ao contrario, tens que salir máis fuerte ainda. Para estar ao nivel, claro, tens que salir pero máis fuerte. Pero vos pasou algunha vez de unha que sexa moi boa, e dices, ai, trágame terra, ahora onde nos metimos que salieron estos tan bons? Non nos metemos, non, cada un ten o seu estilo, cada unha ten o seu estilo. Acórdome que veu unha de Portugal que había unhas voces, pero unhas voces... Desa me lembro eu tamén, unha maravilla. Desa me lembro eu. Unha maravilla. Non sei Quen se foi poidera. Non sei foi o ano pasado. Sí, ano pasado. Que foi. Quen poidera, pero bueno, facemos o que podemos. Non, é o que podemos, caramba. É moi ben que decía eu que a coral a verdade que ten un nivel alto. Un nivel para xente que un 99% non sabe solfeo, que é todo de oído, entonces fainse milagros ainda non sei ás veces como tanto se fai. Por eso decía que o papel dos directores, neste caso, pues, o director da coral de Culleredo, pues tan importante. Todos sabemos cantar, lo que pasa é que uns saben de naturaleza e outros o mellor non tanto, non? Pero hai moita diferencia de cantar con un director a cantar con outro. No caso de Luciano, ese saca a voz del, parece que te tira por ela para fora, parece que é el mismo que te están puxando. Sin embargo, hai outros que son máis deixados, máis pasivos, o mellor. Máis pasivos, sí. Pero Luciano, bueno, dos directores que eu tuve hasta ahora, o sea, que te exprime Luciano, lo mejor de lo mejor. Te exprime ben, non? Sí, sabes sacar o millor de cada un. Salides delgadiños de cada concerto. Pois, como delgadiños non, pero un pouco menos gordo, sí. Esgota cantar? Como saides? Como é un concerto? Decir, entre un poquinho nervio, eu tería nervio. Non sei se sudaría, penso que un pouco. Como acabades os concertos? Son intensos físicamente? Físicamente un vai a un concerto e logo sale... Ai, xa está, que alivio, non? O non? Bueno, no meu caso non me ocorre, pero non hai esa intensidade, non? Bueno, hai nervios, sí, hai cantidad de xente que se pon moi nerviosa. Sí, pero eso é algún, nada máis. Bueno, decía, se estades afeitos a non necesitar o libro, normalmente non vos esquecedes... Temos que meter aquí na chencha. Sí. De libro nada.
A ver. E vos pasa que vos trabucades algunha vez? Dice, ai, que dixen? E miro para o de lado, onde seguides. É raro. Eso, no, é raro, pero pódese dar Non o se caso, nota, No. Vos teño que decir que se pasa eso, eu nunca notei que ninguén se equivocara. Pero mellor pasa, non? Si sobresales un pouco, notase. Iso Pero sí. si non, si vas comedido, non... Antonio e Carmen é das que lles gusta así cantar moi alto para que as coiten ou se meten medio do No, resto das no, voces? Carmen Eu sou máis é moi... É máis tímida, non? É moi E comedida. Antonio como é, Carmen? No, eu non é sí, eu berro moito. Sí. Non é por decilo. A ver, cada un é como é. Pero é que ás veces me parece que gritamos tanto. Cantades forte, é dicir, porque Luciano ademais busca que as voces se proxecten. Lle gusta que se... Non creo que gritedes, creo que cantades que vos gusta cantar, que a coral non se corta. No, A mí parece... cando armoniza ben. Sí. Cando É que iso é importante. cando harmoniza ben. Sí. Eso é importante. Hai algunha coral que teño Notas. visto en algún ano que cantaban así demasiado baixiño sin esa forza, non? Se pode cantar ben, Bueno, pero hai que proxectar a voz, Sí, non? A ver, hai que sí. sentir, hai que facerse sentir tamén, non? Claro, por eso eu creo que a coral de Culleredo se fai sentir Claro. nese sentido. Moito. Nese sentido, sí. Nese caso ten bo maestro. Bueno, a verá que non fai falta, que xa sei que mañá vai estar cheo, pero que lle diríades a un novato ou novata que aínda non foi nunca a un certame de canto coral como este, que non coñece como as gasta a coral Fonte do Souto en Culleredo, que lle diría Carmen, que lle diría Antonio para animarlles a chegarse e disfrutar, porque seguro que Antonio, van a disfrutar. que disfrute co que vamos cantar. Que disfrute, que ademais el non é dos peores, é un dos mellores. Non, pero eu non digo a Antonio, digo a todo o mundo, o que vai todo o mundo. o que vai mañá de público. O que veñe de público. Que lle diría Carmen e que lle diría Antonio, como os Eu diría convidades? o que veña de público que disfrute do Que concerto, pero sobre todo si lle pica un pouco a curiosidade ou tal, que se incorpore tamén, que aínda que agora hai unha boa cantidade de homes, aínda que veñan máis, querémolos igual, Ali sempre se queren. Por lo menos Charo vai me agradecer que eu diga isto, porque ela sempre pide homes. Sí, eso é certo. Entonces que se incorporen de toda a vida. os que queiran ou lles guste ou poidan. Eu sei que non van quedar apesarados desa incorporación, porque aquelo é unha maravilla de xente, unha familia, todos somos un. Bueno, pues a Antonio e a Carmen que son integrantes da Coral Fonte do Souto de Culleredo, que mañá celebran ese aniversario e a edición 31, o 33 cumpleanos e a edición 31 deste certame de primavera. Lles agradecemos moitísimo, vos agradezo moito que viñeredes esta mañá. O mellor tiñades cousas máis importantes que facer. Vir á radio un ratiño e dedicalo a falar e, sobre todo, a convidar a xente a que vaya, a que coñeza o traballo que fai neste caso a Coral e toda a xente que se dedica a isto das corais, pois vos lo agradezo moitísimo. Bueno, e moito éxito. Isto tamén é moi importante, Moito éxito mañá, sí. que Gracias, sei que non o vades necesitar porque está asegurado, o ides facer moi ben, pero bueno. Sempre fai falta animar un pouco, sempre hai que animar a xente porque están indecisos, pois venga, o mellor sitio que hai. Carmen, Antonio, gracias e gracias a toda a Coral. Moita sorte mañá. Gracias a ti. Gracias a ti, Fran. Gracias a ti.